Meus amigos, grazas pola vosa presenza unha vez máis, un xoves máis. O xoves anterior iniciamos o simposio dedicado a, como todos os anos, sempre letras é a ocasión para reflexionar e incorporar intervencións que logo publicaremos no boletín da Real Academia Galega alrededor da figura que dedicamos ao Día das Letras, Xela Arias neste caso, e hoxe a segunda xornada. Acompáñanos Anxo Lourenzo. A anterior non puido participar Valentín García, pero a Consellería de Cultura apoia especialmente este simposio, este acto, e entón nos queríamos saudar e agradecer a presencia de Anxo Lourenzo. E antes nos queríamos, a marxen de outras oportunidades que poida haber, que haberá por parte da Academia, non guardar un minuto de silencio, que iso me parece que é unha cousa moi... senón unha memoria especial para un compañeiro que se nos foi. Todos están informados do falecemento de Darío Xoán Cabana na súa casa. Ali estivemos Margarita Ledo Maixeu onte toda a tarde, pois nunha íntima reunión familiar. Hoxe pola mañá incineraron, tamén cunha discreción absoluta, porque así el o deixou disposto, cunha vontade de que a vida continúe e que continúe ca normalidade con que debe continuar. El despediuse da vida ca elegancia que o caracteriza, que o caracterizou sempre. Darío é unha das, dixémolo moitas veces, repetímolo agora, non é exageración ninguna decir que era un dos grandes clásicos vivos das nosas letras e da nosa poesía, na mellor tradición do verso clásico e tamén da palabra escolleita e madura, queda a obra. E os poetas e os escritores non morren nunca na medida en que poidamos seguir contando ca súa palabra e visitando a súa palabra. O escritor e a escritora, neste caso, son os esteos da nación, son os alicerces, son as traves que sosteñen o edificio e que van axudando a que o edificio continúe. El era moi consciente disto cando traballaba e por iso hoxe o que queríamos era, en nome dos académicos e as académicas, simplemente facer unha lembranza, aínda que haberá oportunidades máis pousadamente para que poidamos celebrar a memoria e a obra do que foi un dos grandes poetas do noso tempo, da nosa literatura contemporánea, Darío Xoán Cabana. Ten a palabra Anxo Lourenzo como representante da Consellería de Cultura para abrir esta segunda xornada do simposio Xela Arias. Moi ben, moitas grazas, Víctor. Moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, pois, ter que participar nesta segunda xornada do simposio neste contexto, pois, a verdade que non é o que un agardaba cando estes días, pois, a semana pasada, Valentín e hoxe eu, pois, pensábamos estar aquí para acompañar neste simposio coa lamentable nova do pasamento de Darío Xoán Cabana. En todo caso, pesar que xa se trasladou a Real Academia Galega e tamén a súa familia por esta circunstancia. E, bueno, supoño que, como comentaba agora Víctor, a Academia terá ben lembrar a figura de Darío Xoán Cabana como a súa altura de aportación ao sistema literario galego, a traducción, a poesía, tamén a narrativa, pois estivo na súa produción e durante a súa vida como creador dentro do sistema literario galego. Pero, bueno, en todo caso, eu simplemente quería felicitarnos por este ano Xela Arias do ano 2021. Sempre este simposio de final de ano que organiza a Real Academia Galega e que ten a nosa colaboración desde a Xunta de Galicia é un simposio que de alguna maneira serve para recapitular ou para facer un pouco tamén de balance do que supuso o ano para a persoa homenaxeada nas letras, e creo que debemos felicitarnos todos, digo, pola repercusión que todo o que tivo que ver este ano alrededor de Xela Arias, pois deu de sí con iniciativas de todo tipo, moitísimas e moi variadas.
como digo, de todo tipo, escénicas, musicais. Bueno, temos aquí a Banda da Loba, que é mellor exemplo que a propia Banda da Loba nesa parte musical. Como digo, moitas outras, literarias, por suposto, tamén, e digitais. E nese sentido, creo que de todos estes anos de letras galegas, creo que realmente o ano en que esa parte digital, en gran medida derivada desta situación na que estamos desde marzo do ano pasado, realmente o ano de Xelarias, este ano 2021, foron as primeiras letras galegas realmente digitais, onde houve unha parte moi importante da actividade que estivo volcada nas redes e nos medios de transmisión de carácter digital. En fin, máis nada pola miña parte, agardo que a xornada de hoxe sexa o que ten que ser con este elenco de persoas que van disertar sobre a figura de Xelarias, e tamén a semana que ven, que rematará o xoves que ven aquí na sede da Radio Academia Galega. Parabéns á Academia polo traballo feito ao longo destes meses. Moitas gracias, Xanxo Lorenzo. Xa o ano pasado, co ano Ricardo Carballo Calero, foi un ano digital porque as circunstancias nos obrigaron e descubrimos, ademais, a forza que ten as novas tecnoloxías para chegar alén dos espazos e dos muros do presencial, dos actos presenciais. Eu quería rematar simplemente por aquel da lembranza do compañeiro, amigo e poeta, lendo as dúas primeiras estrofas e a derradeira estrofa dun poema que a él lle gustaba moito e que nós escollemos a primeira estrofa hoxe na despedida que publicamos nos xornais. Di así, e recoméndovos que o leades con calma. Avanzarán as augas turbas e atroadoras, mais nós, xente do galo, non deixaremos Antioquía. Baixo das tebras húmidas virá o tempo do peixe para xulagar o mundo, mais nós, xente do galo, non deixaremos Antioquía. Nubes de espanto negro cubrirán os carreiros do sol. Será vencido, virá horrorosa noite, mais nós, xente do galo, non deixaremos Antioquía. Os traidores da tribu refuxiaránse lonxe, marcharán dos pouveos dos avós que morreron conformando cidade, mais nós, xente do galo, non deixaremos Antioquía. Cantarán os paxaros da morte negra ausencia, só quedará memoria das orgullosas torres, recubrirán as augas a desfeita indicible de todo o que estimamos, mais nós, xente do galo, non deixaremos Antioquía. Moitas gracias, Darío.